A campaña Camiño da Arte, promovida pola artista local María Goretti Bello e organizada pola Asociación de Empresarios de Ribeira, pretende converter as rúas da cidade nun gran museo urbano. Desenvolverase do 11 ao 21 deste mes de novembro. En ela participarán un total de 29 artistas locais. O obxectivo é dobre: por unha banda, poñer en valor as producións dos artistas ribeirenses e ao mesmo tempo impulsar e revitalizar o comercio e a hostelería local, nuns momentos ademais complicados para estes dous sectores. Esta campaña van a participar 29 artistas da nosa zona. Veremos as súas obras repartidas en 50 establecementos polo Concello de Ribeira, tanto en hostelería como en comercio. Pretendemos dar a conocer con esta actividad todas as obras importantes, os artistas que hai en Ribeira, e, bueno, tamén, aparte, pois, darlle visibilidade aos nosos comercios e máis á nosa hostelería e restauración. Exponer o talento que tenemos en nosa comarca, tanto hai xente que ya conocemos que ya tiene nombre famoso, pero tamén hai moito talento tanto en las artes plásticas como en la escultura, videoproyecciones, instalaciones, fotografía, que muchos desconocen. E digo, e era unha maneira de tamén a permitir que accediese a ver arte cualquier ciudadano, que non teña que ir a unha galería ou unha sala, que a veces ni nos enteramos. Entón pensamos que era unha bonita maneira de poder pasear por Ribeira, conocer tamén os comercios, que a lo mejor a veces non llegan allí, e conocer a xente con muchísimo talento. Tras esta primeira edición, e vendo a boa receptividade da iniciativa, non se descarta volver a organizala en vindeiros anos. A proposta conta tamén co respaldo do propio Concello e da Deputación da Coruña.